acompañadísimos destes musicazos que conforman a Orquesta Céltica Asturiana. Un aplauso para eles. Eles formáronse no 2012 en Xixón. E a súa música é unha mestura entre tradición, folk e música do Atlántico, non? E ademais están con eles a agrupación Colexiata do Sar, que, bueno, pois esta noite vai nos ofrecer uns bailes como mellores saben a facer. Así que vamos disfrutar todos desta fermosísima peza. Un aplauso.